Ben, estas obras que están aquí en Vilariño, Burgueira, é a continuación dunha obra de un proxecto que chamamos na Xunta de Galicia que se chama PEIN, non? Entón, no PEIN 2013 fixemos unha parte, como non chegamos para completar o camiño, e era un compromiso da alcaldía, conforme tiñamos que chegaría rematar a obra, pois estamos rematando a obra, non? Vais a facer outro aquí nesta mesma parroquia e depois vais a facer outro trozo de outra pista en Acevedo. Con iso pois rematamos o que é o PEIN 2014, de acordo? Sí, bueno, nada, simplemente agradecer ao alcalde e aos concelleiros que están aquí con nós, pois hoxe estamos aquí visitando co jefe territorial de Medio Rural e tamén co jefe territorial de Medio Ambiente, porque vamos a ver despois unhas cousas relacionadas tamén con medio ambiente e con carreteras, e estamos visitando, como dicía o alcalde, estas tres obras dentro do plan marco do PEIN, da Xunta de Galicia, de Medio Rural, que son dúas actuacións aquí na parroquia de Burgueira e outra en Loureza. Creo que estamos actuando en alrededor de 1 kilómetro, que son as tres actuacións, cun presuposto que supera os 43.000 euros, onde o Concello pon o 21% e despois o resto pon a Xunta de Galicia. E decir tamén que, bueno, que na provincia de Pontevedra, dentro do plan marco, se invertiron 2,6 millóns de euros, deses 2,6 millóns de euros, alrededor de 300.000 euros casi, se invertiron nesta comarca. E, bueno, destacar tamén que dentro deste plan marco, no que vai de legislatura, entre este e anterior, desde 2009 que chegamos a Xunta de Galicia, no Concello de Oia se invertiron 200.000 euros, e aí sempre agradecerlle a colaboración mostrada dentro do Concello e ao seu alcalde, porque sempre está dispostos a colaborar, tanto nestes proxectos como outros proxectos que temos en marcha, melloras de colexios, é dicir, todo relacionado co Concello. Teñen agora tamén en marcha o que é o Centro de Salud, que é unha obra moi demandada, onde foi moito tempo xa polo propio alcalde e pola corporación, e, polo tanto, agradecerlle esa colaboración que temos sempre co Concello de Oia, que cada vez que queremos poñer un proxecto en marcha, pois sempre contamos coa súa axuda, non? Polo tanto, simplemente eso. Quanto se vai a proyectar Quanto se vai facer a obra dos centros de saúde? Pois agora están en licitación prácticamente todos, solamente falta o Hospital do Salnés, e a partir de aí, pois, en canto se contrate, es comezar coas obras xa.